Por encima de todo, mi padre era una persona de una enorme integridad, de una enorme honestidad, ¿no? Quizá eso es lo que más me gustaría, ¿no? Una persona de una enorme seriedad, de una enorme fortaleza en sus convicciones profundas, ¿no? Es decir, una persona que yo creo que jamás dudó en sus convicciones, ¿no? Una persona que arriesgó mucho, como tantas otras, que jamás dudó en arriesgar. Mi padre no vivió en Galicia más de 20 años de su larga vida, ¿no? Sí, yo creo que no más de 20 años, porque con menos de 20 termina muy pronto la carrera, la hizo muy rápido, se fue a Berlín, luego vuelve ya esporádicamente, ¿no? Y sin embargo realmente Galicia es lo que da sentido a su vida, ¿no? Pero por otra parte de una forma muy abierta y muy universal, ¿no? Es decir, al mismo tiempo, bueno, su mujer era medio catalana, medio andaluza, sus hijos nacieron en América, vivieron en Madrid, él vivió en el Uruguay. Galicia era un poco su ser más profundo, ¿no? Su ser más íntimo tenía que ver con Galicia, ¿no? Pero desde una concepción de Galicia realmente muy abierta, muy universal, ¿no? Entonces quizá esos serían los dos rasgos, ¿no? Su honestidad, su integridad y su amor a Galicia. Bueno, eu son Lois Tobío Fernández, que nacín en Viveiro no ano 1906. O meu pai era mestre en Viveiro e cando cumplín os 10 anos pideu o traslado a Santiago para que eu pudera comezar o bacharelato. E así, deixando Viveiro con non pouca pena, trasladámonos a Santiago. En Santiago fixen o bacharelato e a carreira de Dereito. Tiña 16 anos apenas. Coñecín a algúns condiscípulos que tiñan xa metido o ferrón do amor á súa terra, e teño que citar moi en primeiro termo a Fermín Bouzabrei, pero tamén Filgueira, que traía o espírito recollido en Pontevedra de Castelao e máis de Losada Diéguez. Falando por aquí e por alá, varias tentativas de crear un ateneo, de crear un centro cultural, de crear tal, todo ao cabo veu rematar no Seminario de Estudos Galegos, principalmente pola orientación que nos dera don Armando Cotarelo Valledor, e así se fundou esa institución que tanto fixo por a nosa cultura e que tan desgraciadamente rematou como consecuencia da Guerra Civil. O Partido Galeguista tiña unha herencia regionalista e, por outro lado, unha herencia no orde cultural que era a xente do seminario. Non digo o seminario como tal organismo, pero sí a xente do seminario que, inda que estaba pulada por un afán cultural, no fondo era un afán cultural político, porque era desenrolar a cultura galega para que Galicia chegara a ter unha personalidade. Eran realmente admirables. En contacto con eles e falando con eles, dábase en conta de que hai homes superiores que prescinden de todo interés personal e van exclusivamente buscando a realización daquela idea que consideran xusta e conveniente. Isto facía que nós, os rapaces, os novos, sentíramos por eles
unha admiración rayana xa na adoración, porque oílos falar e obrar era unha lección de dignidade, de ausencia de todo interés, de todo egoísmo e de sacrificio pola causa e pola cousa de Galicia. Antón Vilar Ponte pensou que o que conviña era infiltrarse, meterse na orga para que a orga fose máis galeguista do que era, porque a orga era un partido republicano, circunscrito a Galicia, pero republicano e con vagas tendencias autonomistas. E Antón Vilar Ponte quixo meterse na orga precisamente para darlle, acentuar o seu matiz galeguista. E algúns criticaronlle isto, pero a intención era boa, pero os resultados non foron demasiado satisfactorios. Había incluso diputados socialistas que eran declaradamente antigaleguistas. Non vou a citar nomes. Outros non. Por exemplo, o alcalde de Ferrol, Quintanilla, que era socialista e que era decididamente galeguista. En fin, a masa era máis ben indiferente a ese problema e iso pasaba tamén entón co Partido Comunista. E non digamos os anarquistas. É dicir, eles encaraban o problema da sociedade cun concepto moi oitocentista que é o da fraternidade universal. Todos somos uns, todos somos iguales, non hai diferencias, e aquí o único que conta é o home, a libertad do home, a libertad económica do home, tal, e todas estas diferencias ou divisións que se queren facer na humanidade, iso é unha cousa totalmente en contra do noso ideario. Iso nos anarquistas chegaba a grados a veces hasta ridículos, porque a humanidade está estructurada sobre a base de grupos diferenciables, que son así, e que esa é a realidade, e que hai que tela en conta, e non forzar unha especie de homo internacional, universal, igual, que non existe. Conseguín unha beca para ampliar estudos de Dereito Público en Berlín, e a Berlín fun con esa beca. Ali atopeime con algúns que chegarían a ser grandes amigos meus, como Felipe Fernández Armesto e Francisco Ayala e outros máis. E despois de estar ali preto dun ano, estudiando con aqueles estupendos profesores da Universidade de Berlín, volvín para Santiago e fixen oposicións á cátedra auxiliar de Historia do Dereito e Dereito Romano. O conto é que as cousas foron por outro camiño, e fixen oposicións á carreira diplomática, e despois dun viaxe de estudios en Suiza mandáronme a Bulgaria, onde pasei 3 anos en Sofia como secretario daquela legación. En canto se proclamou a República, todos pensamos que a República ia ser federal. En ese sentido, Galicia era naturalmente un dos estados que podían pretender formar na federación como un estado federado. Cunha velocidade enorme, esta idea difundiuse por toda Galicia,
xurdiron unha chea de movimentos, de actividades, e o seminario, que naturalmente tamén sentía a trascendencia do intre en que estábamos, decideu facer o anteproyecto teórico a que antes aludía, no que xustamente no seu artigo primeiro di que Galicia é un Estado libre dentro da República Federal Española, porque todos pensábamos que a República iba a ser federal, como logo non foi. Para min e para moitos, o sistema federal é o que se axeita á realidade española, e por conseguinte Galicia pode seguir aspirando a ter un reconocimento dentro dunha república federal. Ahora, non hai tampouco que darlle demasiada importancia aos nomes, é dicir, o problema das autonomías, o problema da liberdade das nacionalidades ou nacións que integran o Estado español pode resolverse de moitas maneiras. O que pasa é que o esquema de República Federal era un esquema xa moi coñecido, moi ensayado, moi usado en 1000 sitios, e por conseguinte, diríamos, era xa o que estaba máis próximo e á vista. Pero as fórmulas para resolver o problema da liberdade das nacións que integran un Estado, eso é moi variado, pode ser moi variado. E en Bulgaria estuve 3 anos, hasta que estralou a Guerra Civil, que o Ministerio me chamou porque eu permanecín leal ao bando republicano, chamoume e volvín a Madrid, que despois foi a Valencia, porque a capital trasladárase a Valencia. Reingresei na carreira e entón empecé a desempeñar distintos cargos de tipo administrativo, de inspecciones en distintos lugares en donde había alguna irregularidade, e así chegou o remate da guerra. E fomos entonces para Uruguai, donde nacera a miña muller. No Uruguai foi entón, e non antes, cando traballei en El Día como encargado da política internacional, por ter sido diplomático. Hasta que un bon día chamaronme do ministerio dicíndome que reingresaba na carreira. E isto debo yo a un compañeiro meu de promoción. Reingresei e aínda estuve hasta a xubilación no ministerio. O Consello de Galicia tiña a significación de manter viva a idea da liberdade de Galicia nos anos do exilio, porque, como se sabe, o proceso de autonomía quedara truncado, interrompido,
e non había, como tiñan os cataláns e os vascos, un goberno no exilio absolutamente legal e lexítimo, porque o das Cortes de Cataluña, a reunión das Cortes de Cataluña, non foi máis que para a aprobación do estatuto, pero non podía xa procederse a constituir un goberno. Entón, para reemplazar esa carencia, decideuse crear o Consello de Galicia. E a tesis, diríamos, xurídica, era que os últimos representantes elexidos democráticamente polo pobo galego eran os diputados de Galicia. E eses diputados podían constituir un consello que tivera como en fideicomiso a Galicia, o réximen político galego de Galicia, mentras as circunstancias non permitiran realizar o que no estatuto estaba xa previsto, o sea, a constitución dun goberno no exilio. Castelao foi o gran elemento de unión de todos os galegos da Argentina e, en realidad, de todos os galegos que estaban espallados por América. Pero, sobre todo, na colonia galega de Bos Aires, que é, como se sabe, a máis importante de todas as de emigrados, pois Castelao foi a figura indiscutida, e como ali había distintos sectores, cousa perfectamente natural nunha colectividade grande. Había sectores, diríamos, máis vanguardistas, os que constituíron a Aguea, por exemplo, con Blanco Amore, con Luis Seoane, con Arturo Cuadrado, en fin, todo ese sector, e logo o sector que podíamos chamar tradicional, máis conservador, que era o que se nucleaba alrededor de don Manuel Puente, o gran benefactor e o gran elemento básico para realizar todas as moitas cousas importantes que se realizaron no orden cultural, como por exemplo o Consello de Emigración. El foi o que financiou todo o Consello, o Congreso de Emigración, e a cantidad de publicacións, algunhas delas magníficas, que mantiveron, que continuaron e que sostiveron a cultura galega no exilio. Castelao era a figura indiscutida de todos os sectores, de maneira que, nese sentido, realizou unha laboura de unión de entre todos os galegos que estaban na Argentina. Coa morte de Castelao, o galeguismo seguiu sendo o que sempre foi, é dicir, cun sector que podíamos chamar de dereitas e un sector que podíamos chamar de esquerdas, como sucedeu sempre no Partido Galeguista e no movimento galeguista, porque había unha tarefa primeira e principal a cumplir, que era a liberdade de Galicia. En eso coincidíamos dunha banda e doutra. O conde de Gondomar era, en primeiro termo, un galego de lei que, ademais, declaraba públicamente o seu, diríamos, orgullo, podemos decir, a súa convicción de que o feito de ser galego era, se non un timbre de gloria, polo menos un dato importante, unha condición digna e distinguida.
Por esa razón, como xa naquel tempo empezaban os ataques aos galegos, escribeu a famosa carta tan conocida, pero hai outra serie de datos aos que me refiro nos meus libros sobre el, que confirman que nel o sentimento da galeguidade era moi fondo e que quería que o papel do galego na monarquía daquel tempo, na monarquía española, fose realmente destacado, importante, porque outra cousa non se podía facer. O reino era unha unidade política que podía estar a carón doutras baixo unha única coroa. E isto foi o que lle pasou a Galicia, que en realidad tivo un breve período de reino independente na época sueva e despois, pero que en realidad veu formar parte da plurimonarquía asturiana, leonesa, etc. etc. Era a monarquía que xa conocemos todos e non había posibilidade de transformarla para que Galicia recobrara, diríamos, os seus fueros medievais. Os problemas deben resolverse desde un punto de vista orgánico según unha escala que vai da baixo para arriba. O sea, os problemas que poden resolverse a un nivel inmediato deben estar a cargo dos organismos de ese sector inmediato. E a medida que os problemas van facéndose máis complicados, máis difíciles, ou exixen a colaboración e a axuda de outros, entón vai subindo o nivel hasta chegar á Unión Europea e o día de mañá incluso á Unión do Mundo, que só resolvería que tería a obliga de resolver os problemas de coherencia entre todas as comunidades. O sea, que ao contrario do que facía o vello sistema, que para conseguir unha mellora pequena nunha parroquia ou nun axuntamento rural era necesario pedirlo a Madrid a través do cacique e do diputado, eses problemas deben resolverse ao nivel baixo. E a medida que eses problemas señan cada vez máis complicados e requiran niveles máis altos, pois encargarllo a eses altos niveles. Subsidiariedade, é dicir, que as instancias superiores solo deben ter ao seu cargo aquelas funcións que as instancias inferiores non podan resolver. Esta estructuración, globalización ou o que seña, ou un paso máis hacia a coherencia. En principio é favorable. Ahora, na maneira como se realice, aí é onde hai que poñer moita atención, porque esgrimindo ideais e principios verdadeiramente aceptables e excelentes, pode meterse moito contrabando e facerse moitas maniobras nada limpas. De maneira que hai que andar con moito cuidado nesa tendencia á globalización, porque hai algúns aproveitados que desa maneira
pretenden conseguir cousas que van moito máis alá da globalización, que van pro domo súa. Era una persona de una enorme cultura, eso que se decía antes, un saber enciclopédico, ¿no? Tenía una memoria privilegiada, de fuerte autodisciplina, quizá un poco excesiva, ¿no? Era una persona, hijo de un maestro krausista, muy exigente con todos sus hijos, muy educado en la autodisciplina en todo, ¿no? Como digo, quizá excesiva. Mi padre era muy tolerante en todo, con sus hijos, con la gente, muy comprensivo, digamos, con mucha capacidad de empatía, de ponerse en el lugar del otro, de comprender al otro.